Boa tarde novamente. Boa tarde. Buenas tardes. Boa tarde, boa tarde. Tarde boa e vamos comenzando cando dispoña o noso hospedador, Rubén. Témolo aí e podemos comenzar con as frases ou falsos amigos. Me vi en un apuro. Tamén dicemos en castellano en un aprieto. Vime nun aperto. Se estivésemos a escrever na forma internacional da lingua en portugués común, o I de vi non tería o til de nasalidade, que ali é ocioso porque non pronunciamos dous M's nun un só. Vime nun aperto. Vime nun aperto. Non ten problemas, non temos timbres abertos e, por tanto, vamos ir para a segunda. Dos. Tasan e alquilan departamentos. Taxan, aquí taxan, o X soa como sibilante palatal e alugan apartamentos. Como dixemos noutra oportunidade, apartamento é un vocábulo que existe desde a Idade Media, que aparece nas cantigas, inda que ás veces para nós teña un saibo moderno e urbano, é un vocábulo sumamente arcaico. Existe o departamento de aguas correntes, por caso, pero a morada é o apartamento. E vamos para a 3. Pero non pronunciamos aínda. Estamos... Taxan xuntos, taxan e alugan apartamentos. Taxan e alugan apartamentos. Supoño que co microfone apagado terán pronunciado. Vamos a 3 agora. 3. Trágalo de unha vez. De unha vez é unha locución adverbial castellana sumamente característica, que en galego é máis breve porque ten dúas sílabas. Debes é exactamente o mesmo definitiva e terminantemente que de unha vez. Pero a diferenza está, como xa ten dito, tal vez, non sei se foi, non, foi no radio, non ten nada que ver. A palabra castellana tragar é pasar a comida pola garganta. É a forma xenérica de dizer esa función. En tanto que tragar en galego existe tamén, pero non é o mesmo. Pasar a comida pola gorxa, pola garganta, é engulir, engulir. Tragar existe tamén, pero é engulir vorazmente, devorar. Unha grande diferenza. Aquí, por tanto, vamos por engolio de vez. Engolio de vez. En portugués dirían o aberto, pero isto é antigo, como na época de Camões era con o imperativo e con o radical, fechada. Engolio de vez. E o Z final, mesmo aqueles que no galego medio e oriental pronuncian o Z do castellano, como final de palabra sempre é sibilante. De vez. De vez. Agora vamos dizer xuntos. Engoleu de vez. E podemos pasar para a 4. Que aquí volar en alfombra da vértigo. Se pudésemos, certamente daría. Sobre todo para min. A min porque teño vertixo. Voar en tapete, aquí non temos, inda que tamén existe a alfombra, alcatifa, vocábulos de origen arábigo, pero a forma máis común en galego procede do norte, é de origen latina, románica. Voar en tapete dá vertixe, non é proparoxítono como vértigo, sino que é vertixe, paroxítono. E o M final escrevémolo, pero non se pronuncia en galego.
E agora vamos dizer, de acordo coa fonética que temos na terceira liña, voar en tapete da vertixe. Voar en tapete da vertixe. 5. 5. E entonces, Decía. perdón, quen preguntaba algo? Alguén preguntou? Pode ser, digan. E entonces, que te decía? E logo, ese é logo demonstra claramente como logo que é co irmán del luego castellano verdadeiramente significa outra cousa o que significaba alá lonxe há moito tempo. E entonces, é logo, logo e ten o O aberto, logo, é logo que che dicía, che non existe en portugués, porque o galego aínda distingue o te, obxecto directo, de o te, obxecto indirecto. O indirecto é che, o directo, o obxecto directo é te. Parece unha gramatiquice, pero digamos simplesmente que isto apréndese como aprenden os pequenos a falar sen pasar pola gramática previamente. E vamos pronunciar. E logo, que che dicía? 6. Pasamos a 6. Despiértenme a las 8. Estou nun hotel viaxando. Quen gosta de viaxar, gosta de viaxar. Aquí, cando un ten de ser tirado do letargo nocturno ou da sesta, neses casos é despertar ou espertar, con D ou sen D inicial. As dúas. Eu sempre prefiro a forma con vogal, pero depende da palabra que precede, sendo unha lingua tan vocálica. Así que aquí tamén temos na tradución desperten ou espérteme, aquí 2M non se xeminan, non se duplican. Espérteme ás 8. Espérteme ás 8. Ou espérteme ás 8. Xuntos. Espérteme ás 8. Espérteme ás 8. Non tan delongadamente, demoradamente como estou a facelo agora, pero, en fin, vamos a sétima. E na sétima, aquí a fraseoloxía do combate, buxilístico ou bélico ou de cualquier tipo que sexa, e non se libran os combates, sino trábanse os combates. Por tanto, aquí, quer, que é o único timbre aberto que temos, quer trabar o combate. Non o puxen porque o combate xa sabemos que se son todos fechados, átonos soan U. Quer trabar o combate. Quer trabar o combate. Juntos. Quer trabar o combate. E vamos para 8. 8. Hablemos de colores. Falemos, falar. Non temos problema. Xa dixemos vez pasada que na lingua coloquial, cando estamos a falar na rúa, non cando estamos a escrever, é unha diferenza importante. Todos nós sabemos ben como debemos escrever porque todos temos ido á escola, pero é difícil ás veces refletir por escrito a lingua oral da cual costumamos non ter clara conciencia. É interesante. Na lingua coloquial, falar de, en galego, significa directamente murmurar, falar mal. Falar de cores, falando coloquialmente, cara a cara,
sería como estar a murmurar das cores, cousa que non ten sentido. Pero, supoñamos, falamos deses amigos. Falamos deses amigos significa, implica falar mal. Falar en é o mesmo que hablar sobre. É a forma máis obxectiva e neutra de un predicativo. É falar con é ter un flerte, namorar, namoricar, cortexar. Falar con é ter un noivado na lingua oral coloquial. Aquí temos, por tanto, hablemos de colores, falemos en cores, e digámoslo xunto, falemos en cores. E hoxe vamos falar en cores. E a nona, vamos para 9. 9. Es un cuento verde. Aquí hai unha mudanza clara nunha lingua. As linguas son microcosmos. O que en castellano se dice cuento verde, cuento picaresco, cuento psicalíptico ou erótico, ou que fose, implica a idea de verdor juvenil que paradoxalmente ás veces se atribui aos viejos verdes, que queren ser mozos. Aquí o galego é máis arcaico e o portugués é máis arcaico. E tal cual aparece por caso nas linguas neocélticas, iso erótico é vermello. É un cunto vermello. E digámoslo xuntos. É un cunto vermello. É un cunto vermello. E pasamos para 10. 10. Sirvo yo ou sirves tú? O verbo servir é eu sirvo, tú serves, ele ou ela serve, nós servimos, vós servis ou servides, eles ou elas serven. 3 formas teñen no tema radical un é aberto, que no infinitivo é átono, servir. Servir é da terceira, moi ben, servir, escríbese un é, algúns poden escutar servir por metafonía, pero a primeira é con i. Sirvo eu ou serves tú? E tú, en castellano, leva o acento ortográfico, na lingua nosa propiamente non o leva. Vamos dizer xuntos. Sirvo eu ou serves tú? Aquí é importante porque axuda a practicar a pronuncia. Sirvo eu ou serves tú? Sirvo eu ou serves tú? 11. E aquí esta continúa na 12ª, é unha só. Isto non o temos dado. Eu ás veces penso, alguén se quer informar. Isto é un absurdo, non? El bacalao llenó, o bacalhau preencheu. Encher es llenar, pero preencher é encher formularios. A 12 vamos, o bacalhau preencheu. A 12. Los papeles de inmigración. Os papais de inmigración. Aquí na pronuncia fonética, non fonolóxica, os papais de inmigración. Os papais de inmigración, e dizendo todo xunto, diríamos, a ver se o lembran, o bacalhau preencheu os papais de inmigración. Os papais de inmigración. Perfeito.
xa temos concluído cos falsos amigos deste sábado. Vamos para a parte seguinte, que compreende as cuadras ou tercetos que Rosalía copilou do saber popular, tomando, facendo peneles para desenvolver os seus cantares. Aquele como chove miudinho chove pola banda de Laíño, pola banda del Estrobe. A traducción é obvia, pero vamos dala igualmente. Como llueve menudito, como garúa, como menudito llueve por el lado de Laíño, por el lado del Estrobe. Como chove miudinho chove pola banda de Laíño, pola banda del Estrobe. A outra, diferente, que é outro, que encabeza outro poema de Rosalía, Miña Santa Margarida Santa, tendes a casa nun monte onde o pasariño canta. Pasariño ou paxariño é máis frecuente. Esta é a forma máis correcta normativamente. Oh, mi Santa Margarita, oh, mi Margarita Santa, tenéis la casa en el monte donde el pajarillo canta. Está claro? E vamos para a seguinte, que é un terceto, que é importante porque ten moito conteúdo sociolóxico. Aquí hai unha rapariga que se lamenta, Laia, de ser cualificada de montañesa, porque os montañeses, os que están nos Ancares ou lugares isolados, eran os que máis mantiñan a tradición, pero eran menosprezados polos dos vales, a xente máis romanizada, máis supostamente posta ao día, en que é forma propia ben galega de por inda que, en que che son montañesa, en que che son da montaña, en que che son non me pesa. Aquí temos son por o que yo soy, que é unha forma arcaizanta, directamente a forma latina, sum, ego sum. Che, aquí temos o che, que é o obxecto indirecto da preposición átona de segunda persoa. Aunque soy de la montaña, aunque te soy de la montaña, aunque te soy, no me pesa. Aquí a traducción querería dar a literaria, pero non resulta tan fácil. O importante é saber que ese che é o que marca a presenza do interlocutor, chamado dativo de interés, non ven ao caso. Pasemos para o seguinte, porque temos bastante material hoxe. Aquí temos esta cousa que pode ser interesante, con la ferretería. Estamos a falar por telefone. Falando por telefone, o primeiro co que topamos é a tradución de ferretería, que en castellano díxese nunha palabra só, ferretería, onde se venden ferretes. O que eran os ferretes? Bom, sabemos que eran cousas de ferro, ou así, digamos, metálicas. Hola, hablo con la ferretería. Aló. Aló, aquí é o galicismo, normalmente por telefone é bastante frecuente. Hola, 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 sin H, é cando é un diálogo cara a cara. Falo coa de Ferraxes, falo coa de Ferraxes, falo coa casa de Ferraxes. Sí, que se le ofrece? Lembren aquilo de que a resposta normalmente repete o verbo se a frase é breve e ás veces se non se pon atención simplesmente é o mesmo ou iso tamén. É o que precisa. Que rango de tornillos tiene? Que variedade de parafusos ten? Que variedade de parafusos? Parafusos e torcas. Hai
miles, pero miles, en castellano é o plural de mil. En galego o plural de mil non existe. Sustitúese por milleiros ou millares. Hai miles. Para que los quiere? Há millares. Para que os quer? Para que os quer? Para que os quer? Disculpe, para muebles de madeira, excuse, para móveis de madeira. Excuse, para móveis, sempre que temos un acento agudo sobre un O ou E, eses O ou E abertos son. Venga e lo hablamos, hai muchos. Veña e falemos, son moitos. Sí, va a ser lo mejor. Vai ser o millor. Vai ser o millor. A ver, seguimos. E xa entramos en materia. A ver. Moi ben. Pasamos e falemos a cores. De cores falamos xa antes, non? E agora continuamos. Aquí temos as cores nas culturas e as bandeiras de 3 cores. Lembren sempre que aquí estamos a falar o noso intuito último, o propósito, é ver probar o inconsciente que existe nas línguas. Aquí hablamos das línguas indoeuropeas, das quais facen parte todas as europeas en xeral, quase todas, o persa, as línguas da India derivadas do sánscrito, etc. Cada cultura segmenta o espectro cromático ao seu xeito. Fora o amarelo no ponto medio, na gama das cores non há categoría obrigada. Talvez con a excepción do trecho variável do vermello, cor do sangue, cuxo nome está en todas as linguas. Non existe unha lingua no mundo, no recanto máis isolado, no australiano, nos, que sei eu, pigmeus na África, que se supuñan que estaban isolados, que non teñan unha cor para o vermello. Sinxirmei, me ceñiré ás linguas indoeuropeas. Nelas é vacilar, é básico, o sistema trial de branco, vermello e azul. Como vemos, antes víramos que tiñamos 3 cores na natureza: azul, amarelo e vermello. Pero culturalmente, nas linguas indoeuropeas, temos branco, vermello e azul. O branco usurpa, se queren, substitui o amarelo. É perspectiva natural que azul e vermello figuren as cores quentes e frías. Mas aquí, o albo branco, quer dizer, parece usurpar o lugar do amarelo, conforme o dito das cores primarias. No trifuncionalismo de Dumézil, o branco é dos sabios e soberanos. Os que saben deben guiar, os xulgados guías sabios. O vermello é cor da forza, dantes e hoxe, que é talvez máis antigo que o albo. En todas as culturas há dominadores, mas non todas teñen a guía dos ditos chamados sabios. O azul é a terceira función, a da masa do povo, que cría riqueza e está inconscientemente afastado do goberno. Iso foi ultrapasado pola historia, pero estamos a falar do que está no inconsciente. Na India, a cor tiña competidoras, a cor azul, tiña competidoras noutras cores escuras e frías, mas ao cabo decantouse no azul. Son os chamados Varna, que significa cores da India, das 3 clases sociais: sacerdotes letrados, brahmanes, guerreiros, chátrias e artesáns labradores, que eran os Vaisya. Aí, agora, modernamente apareceron os parias, que son unha 4ª categoría, pero iso é da India moderna. Son tardos.
Para ver a vixencia deste arquétipo inconscio é inconsciente, por mor da brevidade, existe a forma é correcta, chega un percurso, basta un recorrido polas bandeiras dos estados de linguas indoeuropeas. As máis teñen 3 cores, branco de sabios, vermello de guerreiros e azul de produtores da riqueza sen gobernar. Quase todas nacen no tempo moderno, excluindo, por tanto, inercia tradicional. Son frutos do arquétipo que continúa a rexer. Son frutos, lo digo en castellano, de un arquetipo inconsciente que continúa ejerciendo influencia en nosotros a gobernar. Só a danesa, a Dinamarca actual, é antiga, medieval. As outras escandinavas fixeronse con variación de cores a partir da danesa. A forma da, antiga, das bandeiras na Idade Media era dos pendóns, un rectángulo verticalizado, non deitado como agora as bandeiras. Na Revolución Francesa improvisáronse atando os pendóns en lanzas, ficando deitados. Así, as cruces latinas das nórdicas, que todas teñen unha cruz latina, fican deitadas nas bandeiras. Dantes dominaban os pendóns brancos, a notar o peso da igrexa medieval. Igrexa aquí non ten o valor etimolóxico de comunidade dos crentes, que é o que significa eclesia no grego helénico, si o de hierarquía, corporación daqueles definidos como sabios polo conxunto nunha determinada época. E aquí embaixo temos esas 3 cores. Pero vamos ver cual é a primeira que aparece en tempos modernos. En 1606 produciuse a primeira Union Flag, máis coñecida como Union Jack. Primeira a unir as 3 cores foi a Union Jack británica de 1606, que uniu a inglesa, que era branca, e cruz vermella de San Xorxe, a primeira que aparece nas figuras, con a escocesa, azul e cruz de Santander branca, a segunda. Daí a mistura en 1606, esa Union Flag ou Union Jack non é exactamente a actual. A actual produciuse en 1801, cando foi disolto o Parlamento Irlandés. O Parlamento Irlandés funcionaba cos invasores que someteran a populación nativa no decurso de 1000 anos, desde século XI até ese momento. E por que suprimiron o Parlamento Irlandés? Justamente porque estaban comezando as exigencias democráticas. Teñan en conta de que os británicos xa fixeran a súa revolución decapitando a Carlos I. Nese momento, houve unha coexistencia entre o Parlamento británico, onde os ingleses eran a inmensa maioría, e nese momento, entón, a bandeira irlandesa, que era semellante á española antiga, que era igual tamén con unha cruz de Santander vermella, pero a española era con aspas. E aquí temos a quinta, que é a actual británica, do Reino Unido. A norteamericana reflete ben a pulsión inconsciente. Nas barras albas e rubras vermellas, nota o mito da unión das dúas primeiras funcións domicilianas. Hai un mito indoeuropeu que fala da batalla dos deuses. Iso está moi ben claro nas mitoloxías escandinava e céltica tamén, menos coñecida a céltica. O azul do pobo é acrésimo
apegado na norteamericana secundariamente. Saben ben, teñen as barras brancas e albas. E o azul indica precisamente esa guerra dos deuses que estala polo desexo da terceira función por ter parte na sociedade divina. Esa guerra mítica acababa en armisticio, cruzamento de reféns e, por tanto, nunha especie de pacto social. No azul, a masa popular gobernada figura nos Estados da Unión. A bandeira primeirísima, e nese cuartel tiña a Union Jack, a identidade nacional tardaba a nacer. Pero depois, inmediatamente, o que vai haber aquí no cuartel da segunda, que é a norteamericana, tiñan as estrelas nun círculo. Cando creceu o número dos estados, finalmente tiveron de pola como temos aquí. As cores nas culturas. A tricolor francesa, aquí a primeira é a de Dinamarca, a única medieval. A tricolor francesa explicouse polo azul dos capetos, que nun xesto popular identificáronse co azul. O branco do antigo regime, incontestado poder medieval da Igrexa. Lembren que antigamente as bandeiras tiñan fondo branco, todas. Aquí estamos a falar da que emerxe na Revolución Francesa. E vermello revolucionario. Ao cabo, enerxía, sobre todo guerreiro. No fundo, o azul era do Estado Chão, que abranxía burgueses e proletarios. Ainda non se distinguiran, non había problema na Revolución Francesa, eran o poder do capital o que comezou a exercer influencia. Vermello do exército revolucionario, iso era obvio, era consciente, e branco nese momento das luces enciclopédicas, porque xa había os tempos modernos puxeran en entredito o saber das igrexas. Teñen as tres cores, as bandeiras de Rusia, dos eslavos do sur, os antigos yugoslavos, que agora son Croacia, Eslovenia, Serbia, Macedonia, Montenegro, etc. Chequia, Islandia, Noruega, Holanda, Chile, Cuba, Dominicana, Paraguai, Filipinas, un longo, etcétera, todas con historias interesantes que cederían o limite deste espazo. Pero vamos referirmonos a continuación, se temos 5 ou 6 minutos, a diferenza entre a tricolor francesa e a tricolor italiana. Non temos tempo disso. Vamos... que aconteceu? Démola mal. Vamos ver antes isto outro. A Unión Europea nasceu da comunidade do carbón e do aço, del carbón e del acero. O cariz económico roborouse no paso seguinte, o mercado común europeo, que tentou virarse nos Estados Unidos da Europa, que intentó transformarse en los Estados Unidos de Europa. Cedo, temprano, se viu non haber estadistas de visón e programa claros para a nova Constitución. Quer dizer, non ter sabios que a guiasen, nin a forza necesaria para soster os seus intuitos, propósitos. A falta de visón e forza reflete na súa bandeira, un cuadro azul similar ao cuartel azul das vellas bandeiras dos Estados Unidos da América, de estrelas en círculo, sen barras, logo, sen as outras dúas cores, é a divisa dos comerciantes burgueses a termos históricos, sós, sen a compañía dos que saiban exercer a soberanía e dos que posan aplicar con forza o direito positivo. Isto é para advogados. Similar ao cuartel da norteamericana, mas diversa na cor das estrelas, acá, amarelas, en vez de albas brancas. A substituición pode dicerse que é estética. A estética pertence á esfera do inconsciente. Ainda temos 5 minutiños e aquí podemos ver precisamente iso. Bandeira dunha cor.
esta bella bandeira norteamericana é de un museo, por iso ten esas cores apagadas, porque é unha de tela posta nunha vitrina. Se pudésemos ter outra, pero vexan que a bandeira da Unión Europea é similar ao cuartel das antigas bandeiras norteamericanas. Faltalle o branco e faltalle o vermello. As estrelas son amarelas, teñen a cor da alegría, o que nota ser a bandeira de burgueses satisfeitos. Proxecta o inconsciente dos satisfeitos, mas que, a pesar da satisfacción, senten non teren bússola, sienten non tener ellos brújula, nen enerxía para atingir o grado de grandes estados. Mas talvez algo ande a mudar. O crecer constante dos membros xa non se acompaña co número das estrelas. O que surxirá aínda está oculto. Temos 3 minutos máis e quero asinalar, deixao iso porque non vamos poder velo con espazo suficiente. Volve para a anterior, quería aclarar un pouquiño. O que quero aclarar que cando falamos destes temas que tanto tocan os preconceitos de natureza política, estamos a falar do inconsciente, non falamos de ningún programa político en absoluto, sino daquilo que como ciencia infusa está presente dentro das linguas que falamos. Iso exerce un poder sobre nós, do cual deberíamos, tal vez, libertarnos ou non. Iso non ven ao caso agora, porque xulgalo non é o que estamos a facer. O que estamos a facer é facer unha psicanálise do inconsciente para depois poder tomar as decisións que correspondan. Digamos, dixemos antes que os británicos decapitaron un rei antes que os franceses. Daí o poder do Parlamento británico. E daí tamén que os Tories, o Partido Conservador, ten por cor distintiva a gravata azul. Como verán, dunha forma, dun xeito sumamente paulatino, o chamado Reino Unido foi progredindo. Se temos simpatía, non temos simpatía por Gran Bretaña, non deberíamos de ter nin simpatía nin antipatía. Admirar o que é bon en cualquier cultura humana, e se somos adversarios, para aprender deles. Está claro, eu gosto moito de Shakespeare, de Jane Austen, iso non significa que tal vez non deban devolver as illas, pero ou libertar a Irlanda do Norte. En iso estou absolutamente de acordo, pero estou a dar unha opinión que prácticamente non correspondía a que dese, porque tinxiría estes desenvolvimentos dunha cor que non quer ter. Supoño que estamos acabando, e na próxima falaremos da tricolor italiana, da argentina e da española se temos tempo. E se teñen o texto, poderán lelo a modiño para comprobar como verdadeiramente isto correspóndese con arquétipos do inconsciente colectivo lingüístico, non de outra natureza. Del norte de Irlanda, no de Irlanda del Norte. Del norte de Irlanda. Irlanda es una sola. Estás absolutamente no certo. Estaba